trouxe unhas rosquillas que es probalas. Despois, agora. No, ahora. Pero son de feira, non? Home, que hoxe foi unha feira. Aparte están dicindo, estáme dando a miña directora a orden de que comades, por favor. Sí, podemos, que espectacular. Podemos, Mira. que E para o comades. público tamén hai. Para o público trouxe para Tamén hai todos. rosquillas, Que para hai todos. rosquillas, home, claro. Claro que Mándale aí, sí. bota para ali, veña. Vou nas tirar para aí, que me escolla. A ver aí. Estas levan Ai, requesón. Requesón. Mándalle para ali, veña, Non me bótalle. Toma. Trouxen de todo. Que novidosa, eu quero tamén. Cris, mándalle ao público. A ver, Bota va. para atrás. Trouxen para todos. Pero de onde saíron todas estas Pois rosquillas? mira, que hoxe pola mañá, claro, vos non traballades, pola mañá dormides, non? Está moi boa, Bueno, Ricardo traballa, pero, por exemplo, naquela tarde Eu non chega para facer o fago, programa ás 3 da tarde. Claro, Pois ás que 3 da morro. tarde, empeza ás 4, ela chega ás 3. Pero hai outros que madrugamos, entón hoxe pola mañá fun á feira a Touro. Por qué? Pois porque tiña unha coñecida, unha boa amiga que fai rosquillas e dixen, vou ir facer unha visita. Pois está moi boa. Chovía un pouco, non había moita xente, para que as rosquillas pagaban a pena. E o que fixen con ela, pois foi este vídeo maravilloso, mira. Mira, pasa por aí, bota por aí. Trae, que eu quero. Dai. Vamos ao lío, Fina. Como cada 5 de cada mes, toca vender rosquillas. Toca. Como está a venta? Porque eu non sei se sigue vendendo igual a rosquilla que antes. No, como antes non. Ahora todo o mundo ten azúcar, hombre. É unha pena. Temos que sobornar aos médicos. Cantos anos levas dedicándote a isto? Máis de 20. Mais de 20. Como comezas ti nisto? Pois comezo na zona de Ponte Cesures, Sí, traballando cos churreros e pulpeiros que son todos da lá. maravilla. Entonces empecé cos churros, despois conocí a Juan, despois empecé cas rosquillas, Pouco a pouco. pouco a pouco. Aquí estamos. Tipos de rosquillas. Oxe, no que andai, contanos. Anís. Rosquillas de anís. De toda a vida, con ovo, fariña. Serían estas que están aquí? Exacto. A ver. Podes probala. Hojaldre de ancla, esa de nata que facemos desde que foi de pandemia, temos o santiaguiño e despois temos a clásica de ancla. Canto tempo poden aguantar estas rosquillas para levarlle a miña avoa? 15 días sin problema ningún. Sin problema ningún. Canto tempo levan feitas? Canto tempo lle dedicas ti? Fixémola onte, bañámola e traémola hoxe. No máximo que damos feito ao día, somos 2 personas, son 6.000 rosquillas, que son 6.000? moitas, son moitas. Como 6.000? Pero, bueno, non solemos facer eso. Onte, Cantas horas traballadas? Pois cando temos que facer eso todo o día. 8 horas. No, máis. Bueno, unha xornada. Autónomo. Unha xornada de televisión, non pasa nada, claro que sí. Separamos de prezos. Bueno, pois desde 6,50 a máis cara a 3,50 a máis barata. Xusto antes de pandemia eran todas a 3 e a 5, a 3 e a 5. Desde que foi de pandemia... Escoita, a pandemia tamén sirveu de excusa para subir precio. Non é verdade, o que pasa é que subiron as materias primas. Materias primas, xa. É culpa de Tran. É culpa de Tran. É culpa de Tran. Dios, lo reventamos, non pasa nada. Vale, entón, que me recomendas levar? Eu tenho que levar algunha para o plató, porque esta xente terá que merendar. Que vas levar? A de sempre, a clásica, e máis tens que levar unhas poucas de nata e uns poucos santiaguiños. E canto é todo, así? Vamos a ver. Vamos a poner 50 euros. Vades ter que levar a cestiña. Oliver, sin problema? Sin problema. Perfecto, pues ponnos estas feiras. Bueno, chavales, que imos merendar no plató ahora, unhas rosquillas maravillosas da nosa compañera. Veña, levo así xa, e depois xa che damos os 50 euros.